Ben, pois, moi boa tarde. En primeiro lugar, quero agradecer o convite ao Consello da Cultura, as coordinadoras, a María Xosé Porteiro, a Carmen Adán, que me permiten participar nesta xornada tan especial, creo, e celebrar o encontro con María Xosé Agra, de quen aprezo e estimo o rigor, a exixencia intelectual e todas esas complicidades que foi tecendo nos anos dende que tiven a oportunidade de comezar a colaborar na Comisión de Xénero. Ademais, encántame o título, o de escoitar, así que eu o que veño aquí a escoitar a María Xosé Agra con vos. Se me permitides, vou dar lectura a unha introdución e logo xa entramos na conversa. Logo a miña función será simplemente facer preguntas que creo que, bueno, non vou dicir que é o mellor que sei facer, vou dicir que é o que levo facendo máis anos, facer preguntas. Fala Adriana Cabarero da escoita como unha entrega ao mundo e a súa continxencia. A filósofa italiana que María Xosé Agra coñece ben podería ser unha magnífica mestra que nos levase polos camiños da voz e da escoita antes de nos entregar a conversa. Tamén poderíamos combinar no percorrido, por exemplo, con Roland Barthes, para quen a escoita pon en relación a dous individuos, mesmo cando se trata dunha multitude. El explica que escoítame quere dicir tócame, entérate de que existo. E para iso, acaso sexa preciso afastarse da indistinción, da indiferenza, e escoitar doutro xeito, como o verso de Paul Celan semella a abrir. Un ouvido apartado, escoita. Na escoita da xustiza, María Xosé Agra atende e acolle as voces únicas dun colectivo apenas escoitable na súa indistinción. A fin, unha entrega ao mundo, que no caso dela é unha entrega á xustiza, a dimensión precisa da escoita das voces outras, as delas, as nosas, as imperceptibles e as que desde outras posicións van configurando unha rede de pensamento para estes tempos tan urxidos de preguntas. Ela avisa, eu teño escoitado en varias ocasións, hai que pensar. É urxente pensar nestes tempos nos que todo nos convoca a non pensar, que é un xeito de inmobilidade, de inacción. Pensar e actuar, actuar e pensar. O feminismo leva o facendo durante décadas, por iso activismo e reflexión, rúa e academia, teoría e praxe, pensamento e vida van necesariamente xuntas. Non vou facer un percorrido biográfico, xa foi a xornada pola mañá, mas si apuntar cando menos esa praxe na vida de María Xosé Agra, desde os tempos de estudante xa, esa vocación de intervención, que é trazo significativo da súa trayectoria, intervención e construcción de pensamento en relación coas outras, en diálogo. O seu é un pensar con que enlaza, trenza, descose ou enfía con outras pensadoras o tecido, mais tamén o tear, é dicir, o instrumento e o seu uso. En varias ocasións xa ten advertido, son tempos turbulentos, pero son os nosos tempos e temos que pensar aquí e agora. Ás veces non é doado. Pensar debemos, di Donna Haraway, pensar debemos. Ela leva anos actuando neste campo, no da teoría da xustiza, teoría crítica feminista, en fin, pola mañá Carmen Adán xa explicou nunha magnífica chega todo o peso intelectual e o traballo de María Xosé Agra. Eu non fun alumna de María Xosé Agra. Non fun alumna. Eu coñecina facéndolle unha entrevista, que non creo que lembres. Seguramente sí. No ano 1998.
para tempos novos. Begoña Camaño, hoxe son 8 anos da morte de Begoña Camaño. Begoña Camaño e eu facíamos unha reportaxe para Tempo sobre mulleres e poder e facíamos entrevistas a distintas mulleres en distintos campos do... E aí coñecín a María Xosé Agra, o sea que, en fin, teño xa a experiencia de facerlle preguntas. Logo, co paso dos anos, convidoume a entrar na Comisión de Xénero e aquí tiven a oportunidade de coñecer esa acción desde o pensamento que concretou nun dos proxectos que eu considero máis importantes desenvolvidos desde o campo institucional, na miña opinión, que é o arquivo do movemento feminista galego que se xestou e se fixo nese momento. Aí se puxeron as bases e eu creo que é unha das maiores achegas dentro do campo institucional ao movemento. Ben, non vou enredar máis, aquí do que se trata de escoitar a María Xosé Agra hoxe, e a súa oportunidade, pero sí me gustaría lembrar como ela di, temos o sentido da revolución, aínda que non teñamos as instruccións. En fin. Moi boa tarde, María Xosé. Boa tarde, Ana. Como estás? Aquí. Como entendes o da escoita? O título é magnífico da xornada, magnífico. Ti como entendes o da escoita? Bueno, podo dar unha explicación académica e outra máis persoal. A académica sería que, ti o sabes, sin ter cursado filosofía, que Platón fala da seoría. Seoría, en grego, é visión. E iso marca unha forma de entender o mundo que se pode facer desde a filosofía, que é ver esa visión, esa seoría. Pero hai outra línea que é a da escoita e que está desde os gregos e antes. Entón, eso supón unha visión na que o filósofo ou a filósofa non está a distancia, non ve dende arriba, sino que está, para dicilo, a ras de chao. Porque hai que ter atención ao que pasa no mundo, que desde a teoría pois te afastas e desde o que escoitas te metes nese escandaloso mundo que é a vida mesma, o mundo da política, das injustizas. Entón, son dúas formas de abordar como te achegas ao mundo. Entón, eu me sitúo máis en esta variante da escoita, porque senón, pois Platón crea na súa república o estado ideal e o mundo que vaya por outro lado. Porque só quenes chegan a ascender o coñecimento podrán saber o que hai que facer e dai toda a teoría do filósofo rei. Claro, desde este outro lado non saís da caverna, estás na caverna mesma e aí é onde podes ver o que pasa, o que acontece e que te toca e que non podes ser indiferente, e non podes aillarte. Ten que ver con eso, a escoita, sobre todo se falamos de xustiza. Por eso o modelo platónico e a concepción da República Platónica non ten nada que ver con esta, máis ben é a contraposición da xustiza. Máis de 40 anos na universidade, non? Máis de 40 anos a universidade, que é, digamos, o símbolo do saber, do coñecemento, a academia, escoita as feministas. Pois as escoita porque, digamos, berramos. Pero é moi complicada. Calquera que este nunha institución sabe o difícil que é modificar as estruturas. E máis cando se trata de relacións de poder e de privilexios, porque que uns ganen
certos dereitos supón que alguén perde algún privilexio, en este caso, non? Entón, aquí teríamos dúas dimensións para contestar, digo eu. Un é a incorporación masiva de mulleres á universidade, como van subindo e, como sabemos, o tope que se chega e que acontece en todas as instancias, non? Como se van perdendo doctoras, como se van perdendo investigadoras, quen chega maioritariamente aos postos de responsabilidade. Pero para min é máis importante que onde se xoga a batalla fundamental é no ámbito, diríamos, da teoría, de como pensamos, con que conceptos, algo se apuntaban a mañán as intervencións, porque se non cambiamos eso, o único que facemos é poñer, non sei, el barroco e las mujeres, que non ten nada que ver, que engadir, pero que non altera a conceptualización, neste caso do barroco, ou, no meu caso, a conceptualización de algo fundamental, porque se é importante esta contribución do pensamento feminista e das prácticas feministas que produxeron estes saberes, é precisamente porque te exixen que cambies os conceptos con que pensas o mundo, non? Non só, como decía Xana moi ben esta mañán, con este paradigma da epistemoloxía da ignorancia, sino con moitos outros instrumentos de pensamento que aportan, sobre todo, a teoría feminista desde os anos 70 e que podes ver, acaban encaixados en estudos de xénero, estudios feministas, que hai unha produción excepcional, que se tives, no meu caso, os debates e as aportacións teóricas do mainstreaming da filosofía, ecoan todas aquelas cuestións que as feministas teóricas introduxeron, pero non as citan. Non as recoñecen e as leen daquela maneira, non? Que quere dicir isto? Que a aportación teórica do feminismo na academia e non só non é recoñecida. É dicir, isto di moi ben Carol Peyman, que é unha filósofa política extraordinaria do contrato sexual, di, despois de 40 anos, di ela, non se consideran os coñecimentos feministas como cuestións fundamentais e importantes. Despois de 40 anos de aportacións, aquí temos un problema de legitimidade do saber. E molesta ver como nos debates está detrás todo o que aportou o feminismo á xenda teórica e á xenda política, pero falta o recoñecimento, porque non é un saber lexítimo. E iso, a día de hoxe, pois sigue estando vixente, non? E o problema que nos atopamos, e que saiu tamén pola mañán, é que podemos ir para atrás. É dicir, que nos tiveron, e foi un momento importante, diríamos, guetizadas nos estudos de xénero, nos centros feministas, e aí podías avanzar, porque, bueno, pois a formación, a discusión, pero logo chegas aos concursos e eso non entra. Non entran, digamos, mulleres, hai que facer a estadística, pero están entrando novamente cada vez máis homes en épocas de crise, xa sabemos, pero si tes un perfil de investigación feminista, o tes crudo. O tes bastante crudo. Entón, bueno, hai avances e, como digo, quen coñeza as aportacións da teoría feminista sabe detectar perfectamente
todas as aportacións que fixeron a discusións e debates fundamentais nas cuestións da academia, en todos os campos, pero en filosofía dun xeito fundamental. E iso supón tamén a recuperación de, bueno, pois está Simone Weil, Hannah Arendt, tamén os chicos van a ellas porque, e por que agora, non? E antes nin as citaban. Bueno, porque teñen algo que ofrecer, que te axuda a pensar. Pero recoñecelas como filósofas costa máis. Nesa entrevista do ano 98, dicías, falando da universidade e da teoría do coñecemento feminista, non len, vaille soando, pero non chegou aínda a fase de que entren a discutilo. Non te recoñecen como igual para discutir. Aínda non pensan que eles teñen tamén que discutir sobre o que nós facemos. Eso foi, pasaron 24 anos. Sí. Ben, como se articula esa escoita no campo académico? Pódese articular de alguma maneira? Sí, eu creo que se pode como en todos, porque estos, o pensamento ten un momento, digamos, solitario. Hai que retirarse a pensar, non pode estar, porque unha ocurrencia temos todos e todas, pero pensar é algo máis que unha ocurrencia, non? Pero pensar é sempre con, e sempre é un proceso colectivo. Non podes pensar aillada do debate, da diálogo, da reflexión compartida, e iso se pode facer na academia. E as que nos dedicamos a eso temos aprendido, porque eu teño aprendido máis seguramente do que puden eu ensinar a partir deste debate. Aquí salía pola mañán, pois cando moitas das que están aquí formábamos aquel grupo para ler os textos, que logo eso se traduce na túa práctica, no ensino, no que pensas, no que vas a escribir, no que te vas a preocupar. Entón, o pensamento, sendo individual e, digamos, de distancia, que te tens que apartar un pouco, non no sentido platónico, sen embargo, é impensable sin este esforzo colectivo, sin este intercambio. E unhas veces pensas con e outras veces pensas contra. Porque hai que argumentar se non estás de acordo con determinadas filosofías, determinados presupostos, ou determinadas prácticas, ou determinadas políticas. O necesitas. E hai autores e autoras que te acompañan para unhas cousas e outras son tan importantes porque te exixen refutar e ter que, digamos, espabilar para ser capaces de pensar de outra forma. As clásicas. As clásicas son fundamentais, canónicas. Sí, a mí Nós non temos canon. Nós non temos canon. Son clásicas e cada vez que volvemos unha e outra vez descobres en cada momento, en cada época descobres pois aristas, cuestións que dependen do presente e pensando en ese futuro que queres ao que queres contribuir a cambiar, que poden aportar, non? E creo que esa é unha das, digamos, das virtudes máis importantes do feminismo, non? E do movimento feminista, non ter canónicas, senón que sempre houbo esa articulación desde distintos lugares dos textos de Kay Millett, ou se vamos ás lecturas dos textos do Renacemento, ou de filósofas como Arendt, que nunca se declarou explícitamente ni implícitamente feminista e que tal, e, sin embargo, dou unha potencialidade e unha chea de conceptos e conceptualizacións para pensar feministamente, e para aportar esos cambios e esa transformación no pensamento. Porque o feminismo é un movimento de transformación social.
está na academia, está no pensamento, na articulación da teoría e está na praxe, está na acción. Ambos teñen que ir necesariamente xuntas. Como se produce ese diálogo? Ti tes a experiencia de estar no activismo feminista dende os 70, no tempo da ditadura. Pasaron algunhas décadas, o movimento foi formulándose, reformulándose, tomando distintas formas e variacións, tanto na súa praxe, na súa acción, como tamén na súa formulación teórica. Como observas ese diálogo praxe-teoría? Bueno, eu creo que podería dicilo de novo moi rapidamente. É dicir, en vez de ir das teorías ás prácticas, vas das prácticas ás teorías. Si estás nos movimentos, e o movimento feminista desde o seu inicio tivo como objetivo cambiar o mundo. Un mundo que se consideraba injusto en cada época. Pois utilizou as ferramentas que se dispoñían ou priorizouse aquelas loitas que eran fundamentais, pero nunca se perdeu esa vinculación de cambio e de transformación. Porque non era, nin é, entendo eu, para ningunha das filósofas feministas, dentro das filósofas políticas, non se trata de facer unha mellor teoría, senón de facer e responder teóricamente a aquelas cuestións nas que nos vai a vida. Porque é esa vida a que tens que vivir, na que te enfrentas todos os días a problemas que te impiden facer aquelas cousas que queres facer, e poñer o foco aí supón que non podes desligar nunca pensamento de vida. E citaba pola mañán, Carmen, creo que acertadamente, unha frase que a mí me gusta moito de Virginia Woolf, que é afundir a cana no río. Claro, aí temos toda a visión heraclitiana de que o río flúe, de que todo cambia, nada permanece, pero é que é así. É dicir, ti non podes ter esa posición de, bueno, ahora pienso e ahora vivo, non. Ahora me dedico a facer un bo artigo e despois vou a ver se transformo algo el mundo. É dicir, non é así como funciona, ou polo menos eu entendo que non debe funcionar así. É complicado, porque a todos e a todas nos costa cambiar na vida cotidiana, pois é máis cómodo estar na casa e tal, e bueno, e cando tes que sair a manifestarte, por exemplo, contra o aborto despois de 40 años, e volves outra vez, e ves que é un pouco cansino en ese sentido, non? Pero hai experiencias fantásticas, non? Bueno, pois ninguén, non houve ningún politicólogo, ningún adiviño que cando todo o que leías era, bueno, o feminismo está agotado como movimento, se ha conseguiu, porque xa está recoñecida, a igualdade xurídica, bueno, a equiparación formal, e isto é unha cuestión de tempo, aquí nada, están entrando mulleres en todos os sitios, sabemos que non é unha cuestión de tempo, non? E quen foi quen de explicar como irrumpe o movimento feminista ca forza que irrumpe no ano 2017, non? E a nivel mundial. Algo pasa. Entón, esa forma de articulación de pensamento e vida acaba transformándose. Claro, abre novos interrogantes e novas cuestións difíciles, non? Que hai que abordar, porque non temos un metro que nos diga si vamos por aquí. O decía moi ben Genevieve Fresh. Bueno, temos isto, poñámolo en marcha e vamos vendo que problemas crea, porque non podemos facelo de outra forma. É un pensamento en marcha. Un pensamento en marcha, sí. E unha marcha que pensa. E que hai que pensar agora? Porque os conflitos e os retos e os desafíos para o movimento feminista van cambiando, van modulándose,
lembrabas as movilizacións de 2017, estamos vendo, por exemplo, das mulleres iranianas, houve un tempo no que o que comentabas de, en fin, xa se conseguiu a igualdade, agora xa é unha cuestión de esperar, e xa está, de entrar en todas partes e xa está. Pero isto non está acontecendo así. Hai debates na rúa e hai debates nas vidas das persoas e hai urxencias. Que cuestións son urxentes neste momento para o feminismo? Bueno, eu creo que estamos en un momento... Eu sempre digo que todas as generacións, de alguna maneira, viven o seu momento como un problema, de que todos temos problemas, non? O que pasa é que en determinados momentos os problemas son máis graves, non? Pero iso vai consustancial ca vida, porque se pensamos nas distintas generacións, en cada época se va dicindo, pois a generación dos milenios, a generación de non sei que, a generación dos meus pais, a generación dos avós. En cada momento hai uns problemas que para quen os vive en ese momento son os máis importantes, lóxicamente, non? E para os que buscan saída. Eu penso que agora, desde a crise de 2008, entramos en un proceso que xa viña desde a caída do muro de Berlín, que podemos poñer como referente dos cambios que se van dando, e nunha crise que abre o tableiro de novo, que é unha crise profunda, que non é un problema de, bueno, pois un pouco máis de políticas sociales, un pouco máis... Estamos ante uns cambios moi importantes que, dependendo de cara a onde se orienten, como sempre que se move o tableiro, según vayan funcionando as fichas, te podes quedar, bueno, no xogo das cadeiras, ya non digamos, que se empezan a correr as cadeiras, en algúns nos quedamos fora. Entón, eu penso que é un momento, e creo que o decían pola mañá, esperanzador, non porque sexa a esperanza inxenua que temos que... sino porque sempre hai rendixas, aperturas, que hai que aproveitar. E eu creo que en este momento temos que aproveitar o que supón unha crise, entre aspas, do neoliberalismo, que se ve que non vai funcionando, e que a rearticulación que se faga pois ten que ir, entre outras cousas, con maiores cotas de xustiza ao nivel das necesidades, digamos, básicas, non? De que hai que ter un mínimo para que a xente poda existir, e logo xa se poden apuntar políticas redistributivas ou políticas máis... Pero, en este momento, eu creo que o que hai que lograr, e que sería transformador, é precisamente articular un sistema que permita que a xente poda vivir mínimamente. E iso implica cambiar o sistema dos cuidados e a articulación da reproducción biolóxica á reproducción social. Porque en ese xogo podemos volver e vemos como as mensaxes son claras, que hai que volver para casa. E que todos e moitos dos discursos que escoitamos sobre a maternidade son un exemplo claro. Hai que ter máis fillos, dicen. Sí. Pero un canto de sirena, porque a cuestión demográfica todos sabemos e todas a que vai unido. E entón buscan unha naturalización da maternidade que responde a novos intereses e a non querer enfrontar que e como cuidamos das persoas e como nos cuidamos as persoas entre nós, os maiores, os nenos, etc. Eso, eu creo que desde o movimento feminista está habendo unha... e que foi parte
da expresión tan forte de que isto xa non pode ir por aí, e que hai que transformalo xa, e que todas estas cuestións nos programas dos partidos políticos non van, nin escoitamos os políticos falar de como introducir principios que reestructuren no fundamental, non só, digamos, con políticas que son importantes, que podan alterar e transformar, porque senón estamos sempre con un pouco máis, se hai retroceso para atrás, volvemos, pero non se dá esa transformación necesaria. Nos 70 o tema abordábase desde outro lugar, non? O da maternidade. Claro, porque aí se estaba cuestionando a familia burguesa, toda a figura da ama de casa, xa se empezaba co salario para as amas de casa, que houve un debate importantísimo, pero logo, avanzando o tempo, houbo, e dentro do feminismo, tanto se lle ten oxetado a Simone de Beauvoir, a súa crítica da maternidade, claro, pero era a concepción, que é sempre unha concepción social da maternidade. E agora estamos asistindo a unha construción social novamente da maternidade e que ten visos naturalistas e esencializadores que provocan, unha vez máis, que as mulleres teñan que estar espendoladas, porque teñen que aleitar, porque teñen que estar ao pé, porque, claro, eso está moi ben a nivel individual, pero unha sociedade ten que plantear como quere vivir e como quere vivir xuntos articulando esa esfera necesaria na que a reproducción dos seres humanos non é como unha fotocopiadora que la pones allí e te reproduce, sino que vai unido toda a como se articula a reproducción social, a produción e a reproducción, quen traballa, quen se lle paga polo traballo, que tipo de traballo, se hai traballos de servidume. Sí, por exemplo, tamén a cuestión da familia. A familia tampouco é un tema que, bueno, que comentaba o Carme pola mañán, precisamente eu non puiden vir pola mañán, pero puiden escoitar algo por streaming. Tamén é outra cuestión que, en fin, queda aí, sen abordar desde esa perspectiva unha cuestión social. Estes días, Silvia Federici publicaba un artigo ou parte dun capítulo dun libro que vai publicar que é precisamente sobre a xestación subrogada, todo ese, os ventres de alugueiro, todo iso que está aí, que temos aí xa, e que o feminismo vai ter que abordar. Bueno, o feminismo se o leva abordando. Eu creo que leín esa entrevista, non? E, bueno, é parte dun libro que se vai a traducir. Claro, é que aquí temos e vemos a trampa, porque se nos vende liberdade na lógica neoliberal. Eu son libre porque decido, elixo de calqueira forma. E eso conduce a situacións moi problemáticas, porque a liberdade como a igualdade sempre se dan en un sistema de relación. E só, diríamos, naquel acto puramente ético de resistencia, cando un di non, realmente cando é libre, pero non é no sentido positivo, libre porque podo decidir, porque podo elexir. Sempre eleximos nunhas determinadas condicións e aí tes a responsabilidade de asumir. E eu creo que o feminismo eso tivo sempre claro e o que vemos é ese cambio e os problemas que temos, porque ti sabrás, como quen coñece a historia das feministas e das propostas, a maioría das ciencia ficción feminista ou das utopías feministas era que, se podía, pois
a través dos métodos científicos, sacarnos a reproducción biolóxica. E iso significaba outro tipo de familia, porque se ti eliminas a reproducción biolóxica, a trasladas a comunidade. E aí está desde o País de Ellas, de Gilman, ou as ficcións de Margie Pierce, e moitas outras. Aí o que se estaba era precisamente cuestionando como abordamos o tema da reproducción biolóxica. Porque eso afecta a familia e afecta a como se organiza colectivamente unha sociedade para reproducirse. E é o que estamos asistindo ca cuestión da... É que é difícil os nomes, todos están cargados, non? Subrogación, nais de aluguer... Claro, aí están implicadas cuestións moi importantes, pero creo que hai algo que sempre nos ten que dar a pista. E é que se hai relacións de servidume, se hai relacións de poder, temos que sospeitar que esa sea unha relación libre. E no caso desto se ve clarísimo. Primeiro que se está alterando a concepción da maternidade e a articulación do corpo dunha muller que parece que pode xestar, como decía Aristóteles, é un útero vacío, que metes aí un contenedor e todo o resto, el pensaba que era o semen, que era o principio de vida física e política ao mesmo tempo, e, en este caso, que e como se articulan esas relacións pensando nun contenedor. Porque ben é certo que en determinadas circunstancias eu entendo que todas as tecnoloxías que podamos utilizar e que nos podan mellorar a vida poden ser empregadas e en determinados casos pois podemos entender que hai unha versión altruísta na subrogación ou nas nais de aluguer, tal e como está en estes momentos a situación no mundo e quenes son quen pode acceder a esas maternidades e a esos fillos e fillas e quen fai de contenedor, é bastante difícil de soster que eso forme parte da liberdade de calquera. Eu creo que aí hai que estar atentas porque estes son os casos en donde te xogas e que é moi difícil a línea porque o que pensas que pode ser libertad se volve contra ti e se acaba convertindo nunha opresión maior. E aí está o risco e por eso necesitamos colectivamente pensalo desde posicións distintas. Non hai unha receta ou unha solución que nos baixe, senón vendo entre todas que é o que se está xogando aquí e como podemos taponar, digamos, aqueles que diría Celia Amorós centros hemorráxicos polos que a cousa vai mal. Non sei como vamos de tempo. Bueno, como pasou? Como pasou o tempo? Bueno, tiña aquí tantas cousas para falar, porque non quería deixar de falar do ecofeminismo, non quería deixar de falar do feminismo nas institucións, da experiencia na Comisión de Xénero, por exemplo, non? Pero, en fin, tamén quería dar tempo para que poderas conversar cas persoas que están aquí. Simplemente, con respecto a... Porque estamos aquí, porque estamos na xornada creada nos inicios na Comisión de Xénero, esa comisión que botache a andar. Gustaríame coñecer a túa reflexión sobre esa experiencia, pasados os anos, coa experiencia, co que sabes, co que sabemos, que función cumpren, que articulan estas comisións no campo institucional? Ben, para empezar, diría que eu que
O que sí non tiña contemplado baixo ningún concepto é que na 13, que sería 14, fora ser eu la ojo meneada. E que estivéramos ti e máis eu, que compartimos noia, aquí, despois daquela inauguración tan emotiva e tan forte que fora a primeira xornada Xoana Torres, porque eu tamén navegar. Era o lema que nos servía de base para empezar con estas xornadas. E teño que dicir, e vou aproveitar agora, que isto é froito non meu, sino de colectivo. Pero no que teño que... no punto de partida estaba que eu comecei na Comisión de Pensamento do Consello que coordinaba Andrés Torres Queiruga, a quen temos que agradecerlle que se empeñara en que todo o que tiña que ver cas mulleres e o feminismo tomase corda e que tivera un lugar no Consello da Cultura. Son esas casualidades que non prevés e que el empeñouse e entón constituíuse no 2005 a Comisión Técnica de Xénero. E aí están as seguintes persoas que quero nomear porque sin elas estas xornadas non serían posibles e porque todo o que se fixo no Consello da Cultura, aínda que eu estivera, digamos, como coordinadora, é froito deste traballo colectivo, dunhas mulleres con unha experiencia extraordinaria, con unha capacidade de entrega extraordinaria e que estaban dispostas a estar aquí o tempo que fixera falta para tirar adiante polos proxectos que íbamos facendo. En esa comisión técnica estaba Carme Adán, que logo pasou a ser secretaria e a deixou, Pilar Cajiao, Encarna Otero, Carmen Pérez Pais, Ana Romaní, María Luisa Sobrino, Carmen Vidal Laxe e Dolores Vilavedra. Este grupo o que fixemos foi empezar a articular unha serie de iniciativas e a iniciativa que xa se falou pola mañán foi o álbum de mulleres. Logo, o presidente en estes momentos era Zulueta, houve un cambio a partir do 2006, e o presidente do Consello foi Ramón Villares, e a partir de aí creouse a Comisión de Igualdade, que era unha comisión que dependía de presidencia directamente, co cal se quería dar unha visión máis transversal e non convertila en unha especie de las chicas por aí e os demais. Aí incorporamos a outras mulleres como Aurora Marco, como Pascuala Campos, como Uxía Xenlle, Dolores Pereira ou Nieves Santomé, que estiveron comigo mentre fun a coordinadora, e a dous chicos excepcionais como Narciso de Gabriel e Arturo Casas, que fixeron contribucións importantes. Entón, vaya o meu recoñecimento desde ese momento da Comisión de Pensamento, que é de onde xurde, e creo que é importante sinalalo. E o que fixemos foi empezar a traballar en proxectos de recopilación, que discutíamos, en facer xornadas pequenas, en tratar de facer cousas que quedasen. E o álbum foi unha experiencia, o entendíamos como unha especie de álbum de familia, foi unha idea que foi xurdindo e que foi ben acollida, e tiñamos un problema, e o problema era que no álbum decidíramos, para que non houvese conflictos, que estiveran solo mortas. E así non tiñamos que establecer, primeiro, pola recuperación da memoria. Pola recuperación da memoria
en un sentido amplio, non só das grandes, sino de moitas mulleres que estaban sin ser recoñecidas e que tiñan que estar aí e que respondían tamén a todas esas mulleres anónimas que configuran a cultura galega e das que non nos podemos esquecer. E entón, considerábamos que unha forma de reforzar era buscando mulleres senlleiras que tiñan contribuído á cultura galega nos distintos ámbitos e que seguían transmitindo e deixaban a súa pegada. E decidimos facelo a través de esta xornada que pedimos que se institucionalizara e que foi así acollida, e ao decir isto era para que non nos anduvieran meneando. E que, como hai moitas actividades no Consello, isto quedara fixado como unha data institucional que para nós era tan importante ou máis que o 8 de marzo, porque son cuestións distintas. E iso, e a experiencia foi que todas as mulleres que vedes aí transmitiron as novas generacións. Era non só unha cuestión de memoria e de recoñecimento, sino de amosar como se sigue transmitindo ás novas generacións, como se recolle e que iso nos axude a pensar o noso presente e o futuro que queremos construir. E creo que iso é unha cuestión que, por suposto, teño que agradecer a este traballo colectivo, que ademais o pasábamos bastante ben, porque entre unhas e outras íbamoslo levando e foron uns anos, desde a perspectiva, digamos, interna da Comisión, moi productivos e moi agradables, e desde a perspectiva institucional teño que decir que non vou a decir que fora todo de rosas, pero pouco a pouco tamén as institucións cambian porque van cambiando as persoas. E se lle vai facendo cambiar, e unha labor tamén pedagóxica e de recoñecimento. E creo que o Consello en estes anos fixe un esforzo grande, que esta xornada 14, ainda que sexa 13, a mí non me importa que sea 13. Non teño ningún problema con cada data, pero digo para a secuencia temporal, desde que se comezou. Creo que o presidente en estos anos e a presidenta agora e tamén o plenario, pois mal que ben, a forza de que desde a presidencia tiñamos apoio e estaban por a incorporación na institución de todo o que era a recuperación da aportación das mulleres nun sentido amplio a cultura galega, pois vai dando os seus frutos. Eu creo que a construción do CEDIF, que xa é despois de como tal, e o Centro de Documentación, a recuperación do movimento feminista, toda a documentación, toda a importante labor con arquivos e bibliotecas, aí Dolores Pereira, Carmen Pérez Valls foron fundamentais para axudarnos en todo isto, está consolidado. Entón, salvo que haxe un cataclismo, creo que isto irá, que é unha forma de que nas institucións se pode traballar, e se pode traballar sin facer grandes, digamos, alaradas de congresos, e pouco a pouco ir deixando cousas que son a nosa memoria, que a nosa cultura e a participación das mulleres. E creo que iso, pois, ti tamén tes parte del asunto. Non quero non deixar de mencionar a Marcelo Fernández, co que é o xerente e que tamén había que estar aí con el para xestionar todo isto das partidas, dos orzamentos e que tamén nos axudou
algunhas veces con máis ilusión que outra, pero pero Marcelo tamén contribuiu. Creo que todo o personal do Consello. En ese sentido, a transversalidade creo que sí se notou. Estamos en tempo, non? En tempo de rematar, non? Ben, pois, non sei se quere intervir alguén moi brevemente, senón xa damos paso á seguinte mesa. Non? Vale.